Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Vamos a celebrar as comisións previas ao pleno do mes de decembro e conforme a orden previsto, pois vamos ca primeira das comisións, que é a Comisión de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. No primeiro punto, conforme é habitual no orden do día, temos a aprobación da acta da sesión anterior, que entendo que se non hai novedades o damos por aprobado. No segundo punto é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital. Don Plácido Álvarez do Baña. Gracias, o segundo apellido, por parte de madre. Bueno, espírito navideño, como dicía eu nas miñas épocas, espírito navideño, que non haxa jaleos, discrepemos pero en paz. Ben, nada, isto vou a ser moi breve, simplemente decirvos que o convenio está a vosa disposición dende fai días, é extenso e bastante farragoso, pero bueno, é o que é. E simplemente dúas notas nun minuto. Isto xa data do 12 de novembro do ano 18, entre que a Xunta de Galicia e a FEGAN asigaron este convenio. Por certo, na FEGAN estamos todos representados, por lo tanto, todos e todas. Este convenio foi prorrogado dende entón hasta o 31 de decembro do ano pasado, do 24. Neste momento que se pretende dar continuidade ao devandito convenio a través da proposta na que se presenta aquí, e o que se fai é ampliar un pouco a carta de servicios que figura no anexo 1 para dar resposta ás necesidades dinámicas e cada vez máis dinámicas desde o punto de vista digital. Por lo tanto, é o que buscamos, a eficiencia dos nosos servicios de cara á cidadanía e dar cumprimento á legislación vixente. E isto, pois, bueno, espero que sirva tamén non só para a Diputación, senón para o resto dos concellos da provincia. E nada máis. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Empezamos por Democracia, non? Bloque? Tampouco? E PSOE? Sí, PSOE. O PSOE dice que na FEGAN estamos representados todos e todas os concellos, todos e todas, incluso os que teñen máis de 1000 habitantes. Decir que cando a FEGAN elabora un convenio, creemos que é bo, pero bueno, reservamos o voto. Moi ben, pois entonces votamos. A favor? Os demais reservan o voto, non? Moi ben, pois moitas gracias. Ok, punto terceiro, moción do BNG para demandar a posta en funcionamento dunha sede operativa da Deputación de Ourense na comarca de Valdeorras. BNG. Sí, bueno, boa tarde a todos. Isto ven de unha decisión que se tomou no mandato anterior, pola cal se decidiu que se iba a abrir unha especie de subsede, un espazo de representación da propia Deputación Provincial de Ourense na comarca de Valdeorras, debido á complexidade que ten para os veciños e veciñas daquela zona, pois o acceso aos servizos que desde a institución se trasladan, non? Efectivamente, para isto se levou a cabo a adquisición de dunha edificación ali existente e, bueno, isto non ten tido ata agora, non se ten sustantivado en ninguna actuación real. Podo indicarlles que incluso a semana pasada me trasladaba a alcaldesa que hai un problema ahora mismo de que está entrando auga a casa colindante desde a ruína que ahora mismo ten a propia Diputación, co cual xa empeza a ser non un problema, digamos, de dar unha salida a ese espazo que se adquiriu, sino incluso de que xenera problemáticas nas casas colindantes. Vou a ler simplemente os acordos. Instar o Goberno da Diputación de Ourense a retomar de inmediato o proxecto de rehabilitación e adaptación do edificio adquirido pola Diputación na Rúa, aprobando un calendario claro de actuacións e destinando os recursos necesarios para poñer en funcionamento no prazo máis breve posible. Destinar este inmoble á creación dunha sede operativa real da Diputación en Valdeorras que albergue servicios provinciais delegados polos concellos da comarca de Valdeorras, entre eles a Oficina de Recadación e Xestión Tributaria dos Concellos da comarca, asistencia técnica xurídica administrativa, soporte aos servicios informáticos da administración electrónica e un punto de atención cidadá e coordinación cos concellos.
crear unha mesa de traballo coa participación dos concellos de Valdeorras, representantes dos servizos provinciais implicados e grupos políticos para definir conxuntamente as necesidades prioritarias de distribución dos espazos e servizos que deberán prestarse desde esta nova sede, facer pública e de forma transparente toda a documentación relativa ao proceso, incluindo o proxecto previo anunciado en 2022, o estado actual do edificio, o investimento realizado ata o momento e o plan de execución que se propoña para a súa posta en marcha, e asumir o compromiso de que o edificio non permaneza sen uso, evitando o deterioro do patrimonio público e garantindo que esta infraestructura cumpra a función coa que foi anunciada, en especial para xestionar os servicios que os concellos deleguen a esta institución. E xa digo, por último, un rogo aproveitando esta moción, e que non sei se foi tratada esta institución a problemática que había que se estaba xerando xa co edificio colindante, pero aproveito para trasladarla e que de algún xeito eso sí que xa con un carácter máis urxente pois se pase a resolvelo para evitar que lle entre auga aos veciños do lado da nosa edificación, ao final é da Diputación. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os diferentes grupos. Democracia, non, PSOE. Boa tarde, que non o dixen antes, e moitas grazas. Preguntarlle ao presidente da Deputación ou a quen corresponda que uso lle vai a dar ou que servizos van a instalar ou que previsión ten de instalar servizos aí nese edificio e cando é a previsión. E se falou cos diversos concellos da Bisbarra a efectos deses servizos. Mari Carmen, por a diputada especial para a comarca de Valdeorras. Ben, imos ver simplemente dúas líneas da exposición donde di o voceiro do BNG demandar a posta en funcionamento dunha sede operativa da Deputación de Ourense na comarca de Valdeorras. Bueno, este grupo de goberno, máis que de palabra, se fía das obras. E nos sorprende bastante que demanden isto cando levamos desde 3 meses da toma de posesión do presidente que se instalou en Valdeorras unha delegación da Deputación que está plenamente operativa, con calendario do presidente, visita cada mes, mes e medio, desde fai 3 anos, con unha presencia casi diaria polas tardes, atendendo a quen nos lo demanda, tanto institucións como asociacións, como veciñanza que ten algunha xestión que facer na Deputación. Polo tanto, neste momento se pode dicir con absoluta claridade, fíxese que onte mesmo hubo a xornada de Valdeorras e a visita institucional periódica e programada, periódicamente desde fai 3 anos xa, casi 3 anos, 2 e medio, do presidente da Deputación, e que aos 3 meses de tomar posesión xa cumpliu o compromiso dado na súa toma de posesión de instalar na comarca de Valdeorras pois unha sede da Deputación Provincial. Isto é un feito, sorprende moito que nos fagan esta demanda, además poñendo dunha sede operativa, pois lle aseguro que é bastante operativa a sede da Deputación na comarca de Valdeorras. En resposta ao que di da edificación colindante, pois tamén nos sorprende porque efectivamente hubo unha demanda da lindeira desta instalación na rúa, pero é un tema de seguros e así se lle transmitiu. Foi o seguro das dúas partes e máis, no que eu creo recordar, se trataba dunha avería no louxado dun canalón que creo que en este momento a Deputación ten seguro desa edificación e están traballando en iso, polo tanto o tema da veciña non debe ser maior problema. Iso é o que podemos decir ao respecto. E o resto, pois, falaremos reservamos o voto, xa o anunciamos hasta o pleno e seguiremos debatendo o asunto. Moi ben. Bloque, unha intervención máis?
Sí, bueno, eu creo que está claro que falamos de cousas distintas, non estamos falando dunha pequena oficina para que en boa medida se usa así para facer algún tipo de recepción ou dar rodas de prensa, o que se pretende dar outro tipo de servicios e de coordinación aos propios concellos e a cidadanía na comarca de Valdeorras. E aparte, bueno, que temos ali un patrimonio que ao final se adquiriu no seu momento por a decisión que tomou o grupo de goberno, que era do Partido Popular, que o recordar nese intre tamén, e agora mesmo ese espazo está abandonado. Bueno, é evidente, vamos, a imaxe non dá lugar a dúbidas de que o espazo se está, ademais, deteriorando cada vez máis. Lógicamente, como pasa con todas este tipo de edificacións que cando empezan a deteriorarse o que cabe que exista un deterioro maior ata que acaban caendo abaixo se non se toman medidas, non? Non parece que esa sexa unha idea especialmente acaída para unha institución como a Diputación Provincial dar ese mal exemplo, incluso, podemos decirlo así, de non restaurar os bens dos que ten propiedade. E despois, lóxicamente, bueno, pues ao debatiremos no pleno, efectivamente, bueno, entendemos que a demanda vai un pouco encamiñada na línea que se nos, se queren decirlo así, se nos vendeu no seu momento cando se falou da adquisición deste espazo, non? Que, dende logo, se comprou, supónse que era para facer algo, non para deixalo ali caer. Eso é o que, dende logo, que o que todos temos na cabeza e é o que se demanda, non? Moitas veces. Moi ben. Bueno, democracia entendo que non, PSOE. Nos preguntar o mesmo, si esa instalación da que falou a señora deputada delegada para a zona vai ser definitiva ou se vai a implementar algo nesta edificación. Non resposto a eso. Sí. Bueno, co respecto ao voceiro do BNG, evidentemente, ali hai unha propiedade provincial e todos estamos de acordo que hai que tratar de mantela nunha forma adecuada. Eso non ten nada que ver con outros puntos que falou vostede fai un momento. Nese aspecto, pois creo que todos estamos de acordo que habrá que mirar técnicamente como podemos solucionar ese edificio, porque efectivamente non está ben, pero dimos resposta á preocupación que tiña con respecto ao dano que lle podía facer a edificación colindante, e en eso se está actuando sin ningún problema. Entonces, eu creo que sí, que hai que darlle unha solución para que este noutras condicións máis adecuadas, e que sí que o patrimonio das institucións debe ser cuidado. Fíxese o que podemos dicir do Estado con respecto a algún patrimonio que anda por aí, incluso do servicio de transporte con estacións en mal estado. Isto non é bo exemplo e, polo tanto, nesta institución sí que estamos facendo, desde o punto de vista técnico, estudios para ver como se pode arranxar ese edificio. Bueno, por algunha alusión directa, vamos a ver, eu creo que hai que distinguir dúas cuestións. Edificio, efectivamente, no que probablemente non, no que temos que tomar unha decisión de servicio. O servicio creo que foi un exemplo claro de comarca perfectamente atendida, desde logo, desde o ámbito político, os alcaldes que máis veces recibín sin duda de toda a provincia son os da comarca de Valdeorras, que cada mes e medio teñen a opción de vir todos por ali. Aí non te estuven con todos, porque sempre hai un acto do Consorcio de Augas, onde fixemos o do Consorcio de Augas, o do PAI, e despois citas individuales que se pon a cada un. Teñen a opción que prácticamente cada mes e medio de entrevistarse co presidente, cousa que non podemos facer pois co resto dos 80 alcaldes ou 82 alcaldes que hai aí, non? Entón, bueno, pois esa facilidade, porque efectivamente a teñen, e así o usamos, de feito o facemos aí. Entonces, eu creo que son dúas cuestións, efectivamente hai que tomar unha decisión, priorizouse o servicio frente á decisión sobre o inmueble. Eu creo que o inmueble, da situación na que se atopa, efectivamente encargamos
nos centramos no servicio, insisto, non nos preocupamos tanto no inmoble. O inmoble, efectivamente, a raíz desta reclamación que houve, sí foi un técnico xa a visitalo e me parece que é unha cuestión privada, é dicir, unha cuestión de que parece que é a veciña que tiña que poñer unha malla, pero bueno, en todo caso, é unha cuestión que se é imputable á administración, evidentemente vamos a respostar, evidentemente cos nosos medios, porque non queremos ser. Pero eu creo que a decisión de fondo é unha decisión moito máis complexa. A decisión de fondo creo que tamén ten que ser basada nunha operatividade. Eu creo que non é proveitoso duplicar esforzos. E miren, eu ainda onte, estivemos no edificio da Casa Grande de Viloira. Eu creo que por aí poden ir un pouco a cuestión. A Casa Grande de Viloira é un edificio magnífico que ten todos os servicios disponibles e que poden ser compartidos por a Xunta, por a Diputación, é dicir, non ten ningún sentido facer duplicar un salón de actos para ir unha vez cada mes e medio, non ten sentido duplicar unha sala de reunións para ir unha vez e medio, a oficina suficiente para atender as persoas, alcaldes e demais, témola de xeito permanente cedida para nós. Eu creo que a coste encima para esta Diputación, pois cero. Co cual, eu creo que realmente o servicio é bo e a situación é boa. Eso non quere dicir que teñamos que decidir nós, seguramente tamén co Concello, que a utilización do espacio adquirido no seu momento, evidentemente que non vamos a deixar permanentemente nese estado, pero son decisións diferentes. Eu creo que xa hai unha comarca hoxe atendida de xeito prioritario e sin dúbida Valdeorras. Así cos feitos nos remitimos. Bueno, en todo caso, pues, o debate tenémoslo despois no plenario. Bueno, pues nada, votamos a favor e os demais entendo que nos reservamos todos o voto. De acordo. Moi ben. Moción de urxencia non hai nesta comisión, e rogos e preguntas tampouco. Pois entonces damos por finalizada a comisión. Moitas gracias. Bueno, pues venga, vamos. Siguiente comisión, a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Aquí hai o primeiro punto da acta anterior, como sempre, ok? Moción de urxencia nesta comisión non hai. Logo se pregunta, non sei se hai algún, e se non, sí. Moi ben. Boas tardes a todos e a todos. Nos temos unha pregunta que xa fixemos noutras ocasións. Vou na ler, vamos. No pasado pleno de outubro aprobouse o expediente 2025/2176/7M, onde se recollía a modificación de crédito 10/2025, consistente na concesión de suplementos de crédito e da modificación do anexo cuarto das bases de execución do orzamento vixente na Diputación de Ourense, financiado con cargo a maiores ingresos recadados. Ademais dos criterios de reparto por poboación, tamén se considerou un suplemento por superficie queimada nos incendios nos concellos deste pasado verán en base a porcentaxes. No expediente indicado non se acompañan os datos oficiais da Xunta de Galicia sobre o cal se fixeron os criterios de reparto en base a eses porcentaxes de superficie queimada en cada concello. Entonces, solicitamos cando se nos vai facilitar os datos solicitados para ver a adxudicación das cantidades en cada concello que lle corresponde Bueno, eu creo que xa se contestou, pero lle diremos novamente por escrito. Nos os datos que pedimos a Xunta de Galicia.
fixos aquí, e ademais fixos dunha maneira bastante amplia, quero decir que non é cuestión dunhos metros nin dunhos kilómetros. Eu creo que foi un reparto objetivo, se hai algún error, que non sei se había un error en algún sitio, creo que xa se falou, pero en todo caso os datos que nos facilitaron a nós foron os datos da Xunta de Galicia. Nós evidentemente non temos capacidade para determinar o número de hectáreas queimadas, lógicamente, nin somos a administración competente para eso. E, por lo tanto, me están indicando que lles foron enviado hoxe. Terán eso, de todos modos. Pero non hai Hoxe xa non digo nada. pero non hai quero dicir, pero non hai nin trampa nin cartón. No. Evidentemente, quero dicir, os datos, a fonte é os datos da Xunta de Galicia. Vale. Evidentemente Pois esos datos non como temos se non temos, necesitaban, pois lle foron terán aí, se hai algunha discrepancia, pois xa digo, son os datos. Vale. Nos collemos esos datos e en base a ese fixemos consensuamos o reparto con todo o mundo, non? Máis de non sei que do 10%, todo o que foi aí. Pero os datos son da Xunta de Galicia, lógicamente, os datos de incendios. Vale. Se os teñen por escrito, eso, non, pois tamén lle contesto así. Vale, venga. Veña, gracias. Gracias. Datos da Xunta, algunha pregunta máis? Non? Moi ben, pois estamos por finalizada a comisión. A Comisión de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Bueno, aquí sí que temos urgencia. Na primeira temos o acta da sesión anterior correspondente a ordinaria do 19 de novembro, que entendo que ok. E nas urxencias van a aprobación das adendas ao convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Ourense e os concellos istes das residencias para poder executar estas subvencións. Entón, aquí, primeiro temos que declarar a urxencia. Toca que votar a urxencia. A favor da urxencia? Vale. Veña, gracias. E agora, pois, expoñer os convenios, que son todos iguales, debate conxunto, entendo que tamén a votación será conxunta, pero bueno, que son os de a Teixeira, o convenio de Teixeira, de Laza, dos Blancos, Piñor, Trasmiras, Xunqueira da Ambía e Agudiña. Vale? Sí? Patricia Torres. Boa tarde, gracias, presidente. Bueno, neste caso, como dice o presidente, facemos un debate conxunto porque todo é o mesmo. E o único que se fai é adaptar, pois, neste caso, unha adenda, adaptar a levala agora a comisión e despois a pleno para que quede completamente en vigor. É unha adenda na que, basicamente, se adapta o prazo de xustificación o prazo que tamén ampliou a Xunta de Galicia para a construción desta relación de residencias nos diferentes concellos que xa nomeou o presidente. Ademais, no outro punto da propia adenda, pois tamén se fai mención a que non fará falta pois que sexan abonados ao beneficiario os importes anticipados, con independencia de que a hora de xustificar, se hai algunha disminución, pois lóxicamente sí que terán que, bueno, despois aclararse esas cuantías, reduciránse do que supoño que o importe final. Entón, todas son así, todas nestes casos son todos así. Os importes xa foron aprobados anteriormente en outros plenos e non se tocan, por tanto, solo refire neste caso pois o que a ampliación de plazo 30 de xuño de 2026. Moi ben, moitas gracias. Turno de intervención por grupos. DO, non. Bloque tampouco. PSOE.
Boa tarde, señor presidente, e a todos e a todas. Que sea un preludio de unhas boas festas para todos. Nada, decir que isto é un tema realmente que se aprobou en pleno, ahora esta modificación realmente ten moi pouca importancia, vamos a reservar voto, pero creo que no pleno non vai haber ningún tipo de problema. Moitas gracias. Moitas gracias. Ninguna intervención máis, non? Non. Moi ben, pois entonces votamos. Entiendo que el sentido del voto va a ser el mismo En todos, o sea, o mismo, non? Votamos por todos, vale. Bueno, pois entonces a favor da adenda. Os demais reservamos o voto. Moi ben. E quedaríanos Rous a pregunta. Non? Bueno, pois entonces queda finalizada a comisión. A ver, vámonos a poner en orden. Estamos Eh, na recuperación. vamos al directo, venga. Un momentiño. Estamos todos, ¿sí? Venga, vamos. Bueno, pues vamos ca Comisión Informativa de Políticas Sociais e na mesma temos, como sempre, no punto primeiro a aprobación da ata da sesión anterior,
que entendo que non hai ningún problema. E no punto segundo, aquí sí que temos segunda e terceiro temos mocións. Moción do Grupo Popular para instar ao Goberno de España a mellora do deficiente servicio de correo na nosa provincia. Grupo Partido Popular, Patricia Torres. Grazas, presidente. Bueno, pois antes do verán, pois xa sindicatos, neste caso no ámbito de correos, xa nos manifestaban a súa preocupación porque non se estaban cubrindo correctamente as baixas, as vacacións, as vacantes e demais, e xa entendían que iba a haber un detrimento importante no servicio de correos, e unha vez pasado o verao, pois esta situación pois cúmprese, reúnense co presidente neste caso da Diputación pois para trasladarlle a preocupación que teñen, porque consideran que se está desmantelando o servicio, é dicir, que está precarizando cada vez máis un servicio importantísimo, sobre todo no rural, e que, ademais, bueno, lóxicamente vai en detrimento pois, dos propios traballadores do servicio que en algúns casos están facendo xornadas fora do seu horario para poder chegar a todos lados. Temos unha provincia con alta dispersión, eso pois fai que sexa moi complicado poder chegar a tempo a todos lados. E non chegar a tempo a veces implica que algunha xente pois teña retrasos á hora de que cheguen notificacións, moitas veces teñen que pagar con recargo, e despois tamén o feito de andar cambiando constantemente de personal, que ao final o carteiro suele despois coñecer a casi todos, é dicir, sería un perfecto candidato a alcalde o carteiro, porque conoce a todos os veciños, andalos cambiando moitas veces de posto ou para que cubran a outros compañeiros, pois fai que moitas veces non coñezan a xente e iso pois tamén repercute en que non se deixan as cartas no lugar adecuado e, bueno, generan moitísimos conflitos. Están pois bastante enfadados. Bueno, piden que pois desde aquí os grupos políticos pois os apoyemos nesta demanda tan importante e sobre todo porque non podemos permitir que se desmantele un servicio público tan importante como é o de correos. De momento nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno para os grupos. Democracia non? Bénega. Boa tarde, gracias. Nós estamos recollendo información, entonces vamos a facer unha reserva de voto para o pleno e nada máis. Gracias. Moi ben, gracias. PSOE. Pois ben, nós tamén estamos recuperando información, solicitando información a diversos ámbitos. Eu pregúntome se saben se hai que hai un plan estratégico de correos do 2024, creo que é a 2028, para a mellora do servizo. Sí. Se comprendo 2024 e 2028, estamos acabando 2025, xa pasaron 2 anos e os traballadores esas melloras non as viron aínda. De feito, están moi enfadados, entonces algo pasa. Non se está aplicando correctamente ou algo está pasando, porque dende logo eles o que nos manifestan é que non se están cubrindo correctamente as vacantes, nin as vacacións, nin as baixas e ademais, se falades cos carteiros da vosa zona, dirámoslo. Ben, gracias. Algo cousa máis? Algo cousa máis? Non? Bueno, pois veña. Debatimos logo no pleno, se os parece. Bueno, vamos a votar. A favor? Os demais entendo que se reservan o voto. Sí, venga. Vamos con a siguiente, co punto 3, a siguiente moción, que neste caso é do Grupo Socialista, para a aprobación do Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia, elaboración dun plan provincial de reforzamento do financiamento dos afenores. Álvaro Villa. Sí, boa tarde a todos. Bueno, non digo nada novo se digo que os concellos de Ourense, sobre todo de máis baixa demografía, máis pequenos, con elevada dispersión rural, nos enfrentamos a unha situación crítica na que a súa capacidade para garantir os servicios sociais de calidad e nos atopamos seriamente comprometidas para dar ese servicio con a mínima garantías. Si é verdade que nos encontramos tamén que a existencia dun marco estratégico provincial que coordina as actuacións, establezca obxectivos compartidos e que garante un financiamento estable e tiña unha previsión sobre as posibilidades de desenvolver políticas sociales eficaces e equitativas no noso territorio. Por elo, traemos uns puntos de acordo que leo, que son os seguintes. Elaborar un plan estratégico provincial de servicios sociais que estableza obxectivos cuantificables, líneas prioritarias de actuación
e mecanismos de coordinación coas entidades locais, garantindo unha planificación ordenada dos recursos e prestacións sociais con especial atención ás necesidades dos concellos rurais e de menor población. Segunda, en base a este Plan Estratégico Provincial de Servicios Sociais, adaptar o financiamento destinado ao servicio de axuda no fogar dos concellos de menos de 20.000 habitantes, establecendo as achegas necesarias que permitan reducir significativamente a carga económica que actualmente soportan os municipios e garantir a sustentabilidade do servicio. E terceira, instar a Xunta a cumprir ca obriga legal de elaborar o Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia e incrementar as partidas orzamentarias destinadas ao financiamento do SAF até cubrir o seu costo real, garantindo un financiamento acaído das competencias transferidas aos concellos en materia de servicios sociais. Non hai nada. Moitas gracias. Turno de intervención por grupos. Democracia? Non? Venga. Señor. Moi boa tarde. A ver, lóxicamente, como non imos estar de acordo con quitar de encima ou intentar quitar de encima unha parte do problema fundamental que teñen os concellos, que especialmente nos servicios sociais a parte do SAF, que bueno, é un problema económico de primeiro orde. Nos pequenos concellos e nos grandes concellos, porque os grandes concellos supoñe un volumen económico moi grande, non? Bueno, co cal, na filosofía estamos de acordo, nos ímonos reservar o voto nestes momentos, pero xa sabedes un pouco tamén, por parte do Partido Socialista, que todo eso de quitarlle o problema dos concellos para meterlo na Diputación, que a fin de conta non deixan de ser, ou polo menos é a nosa filosofía, que compartimos con vos tamén, de que cargue sobre a Diputación o que podería revertir tamén nos concellos, non é a fórmula, porque entendémonos que a fórmula ten que vir ben co Goberno Central e especialmente a Xunta de Galicia que ten fundamentalmente as competencias, non? Co cal, bueno, xa digo, reservámonos o voto nestes momentos, pero estamos totalmente de acordo en que é algo que vai a quebrar moitos concellos e que nestes momentos está sometendo a unha presión que moitos concellos están plantexando. Primeiro, a cuestión do recurso xurídico contra isto e, segundo, pois, deixalo de dar. E iso é un problema, porque, claro, hai un problema incluso moral por parte de moitos concellos. Deixalle de dar ese servicio á xente ou hipotecas o concello. É un tema complicado. Moitas gracias. Patricia Torres. Bueno, aquí, lóxicamente, é un tema que nos preocupa a todos, é un tema que nos afecta a todos, lóxicamente, a nivel económico. Cada un dos concellos suman comunidades que prestan o servicio, ben sexa directo ou indirectamente, pero outro día decía a miña compañeira Marta, ustedes son especialistas en cargarnos competencias que non nos corresponden. E a realidade é que non é competencia da Diputación. A Diputación sí que financia o que é o SAF básico, con máis de 1 millón de euros aos concellos. Se agora temos que xerar, pois, neste caso, pois tamén unha liña de acción para o que é o SAF vinculado á dependencia, é que eu non sei onde van salir os números, sinceramente. Eu non levo os números desta casa, que é unha competencia que lle corresponde neste caso á compañeira e á interventora que está aquí presente, pero sinceramente é que a nada que poñamos 20.000 euros, que é unha tirita, a cousa vais a 2 millóns de euros. Entonces estamos falando de que se foramos a Deputación da Coruña, pois ao mellor tiñamos esa capacidade, pero que desgraciadamente somos a provincia de Ourense con moito orgullo, pero non temos o orzamento que ten esa provincia ou incluso Pontevedra. Entón, claro que nos encantaría poder axudar os concellos, porque nos axudaríamos incluso aos mesmos que estamos aquí, que a maioría dos que estamos aquí somos alcaldes, e os que non son alcaldes son concelleiros, non? Pero a realidade é que é moi complicado dotar económicamente de algo que sexa sustancial e que non poña en risco pois os outros servicios da Diputación. É dicir, estamos facendo un esforzo moi importante en políticas sociais, o orzamento volveuse a subir e vais a incrementar na modificación, pero, dende logo, económicamente é un plantexamento moi complexo, porque primeiro non temos a competencia e segundo non temos a capacidade económica para poder facelo. O que falamos, a competencia en teoría sí que é municipal, que pasa? Que sí que é certo que o acordo é que o teñen que financiar a Xunta de Galicia e o Estado. Eles son os que teñen que poñerse de acordo e financialo.
Estánse botando uns balóns a un lado e a outro e os que están sendo prexudicados pois son os concellos. E tamén hai outra cousa que eu sempre o digo, sempre se justifica e se paga a hora prestada efectiva. E hai moitas horas que non se prestan efectivamente porque a persoa vai á residencia e non lle vas a suspender o servicio, pero non podes dar de alta a outra persona e iso sempre recae nos propios concellos, o material, os desplazamentos recaen igualmente nos concellos. Igual tamén había que darlle unha volta e que o financiamento non fose por hora prestada, senón polo coste real do servicio certificado polos propios secretarios e interventores das diferentes entidades. Entón, bueno, deixaremos este debate para o pleno, pero eu creo que hai que pensar con sensatez. Esta Diputación non pode asumir máis competencias, sobre todo cando económicamente non é viable. Nada máis e gracias. Muchas gracias. Segundo turno, sí. Sí, no, como ben dice Patricia, deixaremos este debate para o pleno e creo que nos dará para, por lo menos, para pasar un poquinho de tempo a ter Navidades. Moitas gracias. A ver si además de pasar o tempo encontramos solucións. Sí, verdad, pero, queres? Sí, perdón, Bénega, segundo turno, Bénega. Sí, a ver, estamos aquí representantes de organizacións políticas que ven na Xunta de Galiza, na Deputación Provincial, no Concello de Ourense e no, bueno, todas as institucións temos a capacidade de gobernar. A ver, teñamos claro unha cousa, a proposta que fixa a Xunta de Galiza, a ver, en términos económicos, a que lle fixa a Fenan é insultante, de chegar a 2028 con 16 euros, e que non vai nin cubrir o aumento de IPC nin dos custes. A ver, si realmente, coincido, Patricia, coincido con eso. Non se debe quitar dun lado un patacoxa para poñer outra patacoxa na Diputación. Moi ben, pero vamos a ver, avancemos entón cara a unha proposta concreta e aí terá que mover ficha o Goberno da Xunta de Galiza. Evidentemente teremos que reclamar en Madrid tamén o que faga falta, pero es que con esa proposta, a ver, desde o punto de vista do municipalismo, dos entes locales, non pode ser. Temos que mover da súa posición nestes momentos a Xunta de Galiza, non pode ser esa oferta que fixa a FEGAM. Ok. Nada. Sí, a ver, debatemos no pleno, pero aquí é a pescaría que se morda a cola. Estamos de acordo co que non... A ver, hai varias cousas. Eu sigo insistindo que, salvo que eu este moi errado, que creo que non, a Lei de Base de Réxime Local atribuyo a competencia da prestación do servicio, outra cousa é a financiación, a prestación do servicio atribuyo aos concellos, non a prestación directa á Xunta. O que pasa é que a competencia directa, sobre todo a financiación, lle corresponde á Xunta de Galicia, non? Pero é certo que esa competencia tamén ten que a dotación, o de sempre, a dotación presupuestaria de Madrid, dice que a Lei de Dependencia establece un custe 50-50, e o que se alega que reiteradamente a Xunta de Galicia ten posto moito máis do 50%, pero o debate de financiación, e o goberno central nunca se pon. Entonces, ao final, pues, estamos de acordo que os 16 euros é insuficiente, podemos estar de acordo en que un pon máis e un pon menos, pero o tema é que temos que resolver entre todos. Agora eu creo unha cousa, podémoslo aquí, estamos, como antes dicían os señores Puga, todos temos responsabilidade do goberno e aí tamén se ten responsabilidade do goberno. Si nós decidimos que no diñeiro que teñamos en abril, que hasta ahora tense repartido bastante ben, temos incluso tido que nas modificacións que temos feito hasta sin votos en contra, co cual non vai moi mal a cousa, porque creo que temos falado. Non hai problema en que se tome unha decisión, ao mellor no sentido de atender isto, pero tamén temos que ter conta que as contas agora xa teño moi claras. 10.000 euros por concello son, en términos redondos, 1 millón de euros. Exactamente 920.000. Dentro des que 10.000 euros a un concello non lle fan nada, 20.000 pouco lle fan, e a non son 2 millóns de euros. 2 millóns de euros nunha modificación é moitísimo diñeiro. Eso é un pouco o resumen que hai. Agora, se tomamos unha decisión de que o destinamos a eso, pois, oye, non o destinaremos a outra cousa e acabouse. Eso tamén é unha idea. Pero, bueno, eu creo que por unha vez sin que sirva de precedente, estamos bastante de acordo co plantexamento do BNG de que temos que resolvelo. Resolvelo supón diñeiro, vale, eso, que non sirva de precedente, verdad? A ver se nos van tildar de revisionistas os dous. Bueno, deixémoslo baixo espírito navideño. Bueno, é que creo que podemos tender a todos os grupos. Bueno, está claro que é un problema e falaremos, bueno, decidiremoslo, pero bueno, a financiación por parte da Xunta, da Diputación, é a que é. Ustedes saben como a min como van os cuartos aquí. Perfecto.
Votamos. A favor? Os demais reservámonos o voto, sí? Moi ben. Moción de urxencia nesta comisión non hai, e non sei se algún rogo pregunta. Sí. Bueno, pregunta, rogo, eu que non son moi espabilado nesto das redes sociais, comprobei que hai unha aplicación que se anunciou por parte da Deputación Provincial no ano 2000, a finais do 2022, en novembro, relacionada ademais co 25N, que é o Vou Contigo, que é unha aplicación que, en teoría, é dicir, como tal, podíase descargar, permitía, sobre todo pensado para xente maior ou para nenas e nenos, ter unha ubicación real de todo eso. Sí, claro que sí, é extraño porque non funciona, non llevemos aplicación ninguna, nin sentido. Gastaronse os fondos, a verdade que non me preocupei nin en mirar canto se gastara en aquel momento. Bueno, co cal, non sei se é un rogo ou unha pregunta, que non funciona. Non sei, se non funciona habrá que eliminala, se queremos que funcione habrá que implementala. Pois non ya sei contestar agora mesmo, así que preguntaremos e contestaremos. Non sei contestar o motivo, vamos. Veña. Nada máis. Bueno, pois terminamos, queda rematada a comisión. Vamos ca siguiente comisión. A comisión informativa de turismo, termalismo e medio ambiente. Aquí tamén, pois hoxe temos no primeiro punto de sempre, orden do día, a aprobación da ata anterior. Ok, mocións de urxencia non. E rogo pregunta algunha? Sí, unha pregunta. Boas tardes a todos e a todos de novo. Decir que xa chegou a contestación á pregunta anterior, non chegou a mañá, chegou agora mesmo. E a seguinte pregunta é sobre cando se vai convocar a mesa de incendios para tratar as propostas recibidas. Sí, Patricia, ten a... Bueno, nos ahora a intención é que teña a decisión que se tome por parte dos voceiros, na próxima xunta de voceiros tomar a decisión de marcar xa unha data concreta, porque iso temos que estar todos de acordo, non é algo concreto nós. Temos que ver de cuadrar Nas xuntas de voceiros do lunes xa metemos a... Exactamente, a idea era que o lunes entre os voceiros pois faláramos a ver cal é a mellor data que nos cuadra a todos para tratalas. Vale, moitas gracias. Venga, perfecto. Queda logo concluída. Última das comisións previstas para o día de hoxe, que é a de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Primeiro punto, aprobación da ata anterior. Ok. Segundo punto, moción de urxencias. Non hai. E terceiro punto, alguna pregunta ou rogo? Bueno, tuve hoxe día inspirado de revisión de webs, e hai unha parte que é Ourense xenuína en turismo ourense,
Bueno, hai algunhas partes que non están moi completas. Hai unha recreación virtual incluso do que sería o Castro da Admea e de San Cibrao de Las. Aí se quedou, non sei se vai haber ampliación de máis contidos ou non. Bueno, basicamente o mesmo de antes, revisalas e... Pois mirámoslo logo e contestamos. Vale. Algo cousa máis? Non? Bueno, pois entonces queda finalizada a comisión ya os días. Moitas gracias. César,